Que se ve así. Empezamos. Moi bons días a todas e a todos. Imos dar conta dos acordos da Xunta de Goberno desta mañán. Comentarei logo un tema e contestarei as preguntas. En canto aos acordos da Xunta de Goberno, temos unha licencia en Vista Alegre 49, tamén unha licencia para a rehabilitación de cubertas das Facultades de Psicoloxía e Ciencias da Educación, outra licencia en Bornais 47, outra de accesibilidade, é dicir, de instalación de ascensores na Avenida de Lugo 257, tamén outra no lugar de Benavente, na parroquia de Barciela, outra de segregación na Susana e unha última na Amanecida número 8. Por lo tanto, son as licencias que se deron. Aprobáronse diferentes facturas de contratos de servicios que están sin contratos, dúas correspondentes aos meses de xaneiro e febreiro do alumeado público. Tamén se aprobou a licitación do servicio de mantenimento das instalacións eléctricas municipales por un importe de 513.950 euros, IVA incluído, en unha duración de 2 anos. Se desestimou o recurso formulado por Goretti San Martín e Navia Rivas contra a licitación da recollida de lixo. Aprobouse tamén unha factura con correos de 48.000 euros correspondente ao mes de marzo de 2021. Deronse conta de diferentes sentencias e procedimentos xudiciales. Por último, aprobouse o expediente de suministración de combustible, pago de peaxes e material de mantenimento básico para o parque móvil por un procedimento por un importe de 192.000 euros con unha duración de 2 anos. E, por último, adxudicáronse o contrato de diseño, produción, montaxe e realización do espectáculo pirotécnico das festas do Apóstolo 2021. A empresa seleccionada é a Pirotecnia Ricardo Caballer, con un importe total de 269.355 euros. Me imagino que un pouco máis adiante o concelleiro Gonzalo Muñoz fará unha presentación do contido exactamente desta oferta. Bueno, esos son os temas que dou de si a Xunta de Goberno. Non sei se hai algunha pregunta sobre estes temas. Non entendín o que dixo de penúltimo aprobado de peaxes. O contrato para o suministro de gasolina, gasoil, diferentes tipos de combustible, pezas para o parque móvil e pago de peaxes, etc., por un importe total de 192.000 euros e unha duración de 2 anos. É dicir, nós temos que licitar esos contratos, entón se contratan todo eso e é para todo o parque móvil municipal, incluye os vehículos da Policía Local, de bombeiros, de vías e obras, de todos os servicios municipales. Da mesma maneira con que tamén se fai outro contrato parecido, por exemplo, para os seguros dos coches. Non se contrata cada coche, sino que se contrata todo o parque móvil municipal, que deben ser, pois non sei, pero sobre 100 vehículos ou algo así. Dos cales, máis ou menos, a mitad son policía e bombeiros e a outra mitad o resto dos servicios. Algúna pregunta sobre algún tema destos? Non hai grandes dúbidas. Ben, eu do tema do que vou a falar agora é dun tema que creo que nos debe avergonzar a todos e que nos debe enfadar a todos, que é o acontecido cos módulos da exposición Mira con outros ollos, no que se recollen os nombres de 45.000 personas que morreron intentando chegar a Europa.
son 45.000 personas, seguramente haberá outras tantas que non están identificadas, pero estas son as persoas que foron identificadas, que se lle poido poñer nombre e apellidos, e son persoas que perderon a vida intentando buscar unha vida mellor, e que pagaron ese terrible delito pois, coa súa propia vida. A destrucción desos 4 módulos implica destruir 11.000 nombres aproximadamente. Eu non sei se as persoas que fixeron eso eran conscientes do que estaban facendo. Penso que sí, porque este é un acto deliberado, é un acto consciente e un acto incluso insistente. Por lo tanto, non me parece que sea fruto de ningún gamberrismo, nin de ninguna acción circunstancial, de unha xente que saleu de troula e fixo eso. Entre outras cuestións porque hai diferentes módulos, algúns, por exemplo, de protección civil e outros da exposición organizada pola UAMI que recollen os nombres das vítimas e só foron a estes últimos. Por lo tanto, está claro que era absolutamente intencionado. Teño que dicir que me avergoña, me indigna e me parece especialmente cobarde e miserable esa actuación. Estamos en Galicia, que é un país de inmigrantes. Probablemente os avós de estas mismas persoas que fixeron isto tuveron que emigrar no seu día a Argentina, a Uruguai, a Brasil ou a outros países europeos. Pois, de forma bastante parecida, non nas mesmas circunstancias, afortunadamente para eles, pero, no fondo, seguindo a mesma ilusión que teñen as persoas que intentan chegar a Europa, que justamente é a buscar unha vida mellor. Afortunadamente, para todos nós, eles non perderon a vida, lograron construir unha vida nova e hoxe, en certa medida, estamos todos aquí desta maneira gracias ao traballo que fixeron estas persoas e gracias a esas circunstancias. Por iso me parece que se hai un sitio onde é particularmente miserable facer eso, é en Galicia. Galicia ainda, cada ano, 7.000 xóvenes galegos teñen que ir a buscar a vida fora de Galicia. Cada ano. Desde logo, todos nos reclamamos para esos 7.000 xóvenes que o gallá non tuveran que ir ao gallá, poideran atopar aquí unha vida e unhas ofertas de traballo axeitadas ás súas aspiracións e ao seu nivel de formación, pero desde logo nos parecería terrible que alguén os tratara desa maneira. E en un país como o noso, no que temos ese respeto pola vida e tamén pola morte, calquera de nós se enfadaría enormemente se alguén vai a un cementerio e rompe unha lápida das persoas que son da súa familia ou os seus antepasados. E, desgraciadamente, estas persoas que morreron, moitos deles no mar, non teñen unha lápida. O único monumento que os recorda é justamente cousas como esta, que é un listado de nombres onde aparecen máis de 45.000. E concretamente nos 4 módulos que foron completamente rotos, aproximadamente uns 11.000 nombres. Bueno, pois eu espero que todos condenemos ese atentado, porque é un atentado. Espero que todos aproveitemos eso que tanto nos debe avergonzar e que tan lamentable me parece, justamente para reforzar a conciencia con relación a este problema. O doble problema, tanto de migración, o da inmigración, como o daquelas persoas que actúan con esa xenofobia e que actúan con ese desprecio hacia os demais. Bueno, por a miña parte, máis nada. Se non hai máis preguntas, todo isto por concluído. Sobre este tema, supoño que sigan as pesquisas, pero todavía non se sabe quen foi. É moi difícil porque a noite do sábado, domingo, é unha noite, a parte do oscura, chuviosa. Por lo tanto, non é fácil que queden datos ou elementos que permitan identificar. Con todo, había persoas que estaban circulando pola Alameda. Eu mesmo pasei pola Alameda ás 12:30 da noite e estuve lendo, curiosamente, os nombres que, porque non vi a exposición,
estuve lendo os nombres e fixándome, non estaba rota a esa hora, pero por ali había máis personas, e se alguén veu e pode identificar os autores o autor ou autores desta desfeita, pois se agradecería que facilite esa información. Algo máis? Bueno, imagino que se van a reparar, non? Sí, se están reparando. A idea é inaugurar a exposición tal como estaba previsto para o vindeiro xoves. A dúbida que temos é se incorporar un servicio de vigilancia que obviamente tería un coste económico e é difícil saber o que é peor e o que é mellor. Incorporar un servicio de vigilancia seguramente garantiza a súa seguridade, pero ao mesmo tempo parece terriblemente lamentable que eso houbera que facer xusto por esta exposición. Teño que lembrar que na exposición da Alameda hai módulos, por exemplo, das exposicións de fotografía, da Voz de Galicia, de moitos elementos, e con ninguén pasaron isto que acaba de pasar con esta exposición. A nosa intención como Grupo Socialista é que o Pleno aprobe unha declaración institucional ou unha moción conxunta sobre isto que acaba de acontecer e, por lo tanto, aproveitar isto tan negativo en positivo, que é para concienciar a ciudadanía das dúas cousas, tanto do que está a supoñer a inmigración en os términos e na forma en que se está producindo, como determinados comportamentos que nos pode parecer que son irrelevantes, pero que non o son. Volvo a repetir, isto non é un acto de vandalismo, é un acto no que se vai a unha destrucción, todo indica eso, de algo precisamente polo que significa. Pregunta Rosalba, quería saber que se tratou no Consello de Uninova. Bueno, no Consello de Uninova se trataron a toma de posesión dos novos conselleiros, a miña mesmo como presidente, e do reitor como vicepresidente, entran os conselleiros Sindo Guinarte e Mercedes Rosón, e tamén entran dous funcionarios deste Concello, e en concreto unha delas, Carmen Casado, foi elexida conselleira delegada de Uninova. E a persona, dentro da reestruturación administrativa que se produciu no mes de decembro no Concello, se produce unha reestruturación por áreas, entón cada empresa queda asignada a un funcionario e a un departamento. En concreto, Uninova queda asignada ao Departamento de Promoción Económica e a funcionaria responsable da súa supervisión é xustamente Carmen Casado. Entendimos que por razóns de operatividade e de coordinación o razonable que asumira ser a conselleira delegada da propia sociedade e, por tanto, a que ostentaría os poderes da sociedade. Mais adiante teremos outra reunión a mediados de xullo, na que esperamos tratar dous temas importantes. Un serían as contas e outro tema importante sería a posible traspaso de activos municipales para a súa xestión por Uninova, pero que previamente terá que ser aprobado pola Xunta de Goberno, pero terá que ser aceptado por Uninova. Algúna cuestión máis? Sí. Eu quería preguntarlle por as palabras de algúns grupos da oposición que están xa reflexionando sobre o tema de a posible escasez de plazas de aparcamento na intermodal, 460, creo que son. Non sei que lle parece, se lle parecen poucas... Pois todos teremos que estar atentos a ver o que sucede. Esas 460 son as que estaban previstas, son máis das que hai agora, por suposto. Será un aparcamento coberto e tamén é un tema que temos unha certa preocupación sobre a suficiencia ou insuficiencia desas plazas de aparcamento.
Pero, en todo caso, hai que facer camiño a andar e iremos vendo co tempo como evolucionan as cosas. Hai un dato que outro día nos decía a presidenta da DIF, que é que o 54% dos clientes, os usuarios, acceden peonilmente. Eu creo que ese dato vai cambiar nos próximos anos de forma significativa e haberá que estar moi atentos a como cambia. Vai incrementar, digo ustedes? Eu penso que vai a reducirse o porcentaxe dos usuarios que acceden por vía peonil e, en cambio, creo que se vai incrementar notablemente o número de usuarios que acceden a través de outros sistemas de transporte, probablemente incluído tamén o coche particular. Pero eso temos que estar atentos. É imposible resolver anticipadamente todos os problemas. Eso está falado co ADIF. Eles, según os estudios que teñen, entenden que son plazas máis que suficientes. Lóxicamente, nós non imos a presumir de saber máis de demanda ferroviaria que o administrador de infraestructuras ferroviarias, pero imos a estar atentos en esa materia. E empezaremos a ter datos o ano que ven, unha vez que o AVE empece a funcionar. E, por tanto, vamos a ver como opera o AVE con relación a outras localizacións. Por exemplo, a xente de Vilagarcía que veña a coller o AVE, que vai a vir en outro tren, en coche particular ou en autobús. Ainda non o sabemos. Os de Ribeira que van a vir. Bueno, no tren sabemos que os de Ribeira non van a vir, pero en coche particular ou en autobús, pois teremos que estar atentos. Por iso, particularmente, estou convencido de que vai baixar o número de usuarios, o porcentaxe de usuarios que chegan a pé, e vai incrementar o porcentaxe de usuarios que cheguen a través de outros sistemas de transporte. O que non sabemos é como vai a funcionar entre público e privado. Temos claro que hai que potenciar o público e temos claro que o ter a lía intermodal, por exemplo, o de que veñan en autobús, vai a ser moi cómodo. Por suposto, os que veñan en outro tren, por exemplo, de Vilagarcía, pues, baixar dun tren e coller outro. Non? Nese sentido, teñen tamén relativamente sinxelo. Que máis? Bueno, pois xa está. Moitas grazas a todas e a todos.